Galicia, que é o país dos 1000 ríos, ten agua abonda para estudiar nomes e máis nomes. Hai moitas motivacións para que a xente lle dea nome a un río. As principais son as que aluden á natureza do val ou das terras polas que o río corre. Hai, por exemplo, moito río das Pedras, ríos alusivos, nomes alusivos á fauna do río. Hai o río das Troitas, hai o río Troiteiro. O Miño, o noso padre Miño, teñenlle colgado 7 ou 8 etimoloxías distintas. Por exemplo, tense falado do minio, do óxido, o mineral que trouxo aquí, por suposto, aos romanos, non? Pero o Miño tamén pode ser o río da corrente sinuosa, tamén pode ser o río da montaña, tamén pode ser o río suave, apacible, e, por suposto, moitas veces o río non é máis que o río. Eu teño unha experiencia curiosa de pescantín por aquí e por alá, de preguntarlle á xente da ribeira do río como se chama. Dice, o río. Dice, pero o río. Non necesitan darlle outro nome que o río.